Algo parece extraño como 3 y barra diagonal Atlas. No final de julio, observatorios espaciales de Ponta, como OVLE o JWST, registraran datos impresionantes sobre ese raro cometa interestelar. Luego enseguida, cuando su coma se expandió al de 300,000 km, surgirán relatos de una tonalidad esverdeada e un brillo peculiar, as actualizacoes oficiais simplemente pararan. A NASA atribuyó eso a geometría solar y a normas de segurança. No en tanto, esa pausa repentina chama atencao, especialmente cuando comparada a los fluxos intensos de liberacoes rápidas sobre Oumuamua e Boris. Ese veicio de informacoes nao está apenas alimentando especulacoes malucas. A falta de respuestas oportunas puede erosionar a confianza pública na forma como as descobertas astronómicas sao divulgadas. Entao, ¿cuál é o motivo verdadeiro desa interrupcao? É o que nao nos está contando sobre o 3 y barra diagonal Atlas. En 21 de julio de 2025, o telescopio espacial Hubble fixouse no 3 y barra diagonal Atlas e obteve as imagens máis nítidas até entao dese visitante interestelar. 2 semanas e media depois, en 7 de agosto, esas imagens foran liberadas ao público, revelando un núcleo con no máximo 5,6 km de diámetro e una extensa pluma de poeira apuntando para o Sol. No día 6 de agosto, o telescopio espacial James Webb asumiu como instrumento NIRSPEC para coletar espectros. Mas, no caso do JWST, apenas anotacoes técnicas e observacoes iniciais chegaran ao público. Sem imagens de destaque, son indicios de que a análise proseguía. O Gemini South entrou na danca en 27 de agosto, capturando fotos que validaran a actividade do cometa e a evolucao de súa cauda. Eses dados surgiran no arquivo público entre 4 e 5 de setembro, permitindo que cientistas e astrónomos amadores examinasen a coma expansao e as mudancas nas características de poeira. Cada divulgacao geraba unha onda de debates online, mas os intervalos entre elas comecaran a se alongar. Após 22 de setembro, o ritmo alterou. Nada de novas imagens de topo, nem conjuntos de dados recents do Hubble, JWST ou Gemini. O ritmo das actualizacoes oficiais reduciu ao filete. Para que me acompaneia o abanco do cometa, esa ausencia era evidente. A lina do tempo pública, antes pontuada por lancamentos regulares, agora exhibía hiato crescente. A dúbida nao se limitaba ao que já había sido observado, mas ao porque de nada máis aparecer. Observar o 3 y barra diagonal Atlas como Hubble ou o JWST vaía além de mirar e fotografar. Ambos os telescopios seguen regras rígidas de evasao solar, límites técnicos projetados para resguardar súas ópticas sensíveis e detectores de luz solar indesejada. Para o Hubble, a norma é explícita, sem observacoes a menos de 50° do Sol. O JWST, con seu enorme escudo solar e sensores infravermelos delicados, impoe unha separacao mínima de 85 grados. Eses ángulos sao innegociáveis, integrados ao sistema. Se o albo se aproxima de máis da posica ao solar no ceu, o software bloqueia cualquier tentativa de agendar ou realizar unha observacao. O perigo nao é hipotético. A luz solar directa podería superaquecer os aparelos, danificar permanentemente os detectores ou até arriscar toda a missao. En cuanto o 3 y barra diagonal Atlas seguía súa trajectoria, seu alongamento solar o ángulo entre o cometa, a Terra e o Sol diminuía diariamente. No final de agosto, ele ultrapasou o limite de 50° do Hubble. E logo após a cesa o NIRSPEC de 6 de agosto no JWST, o cometa violou o patamar de 85 grados. Naquele momento, os dois telescopios activaran o bloqueio obrigatorio. As equipes científicas do Instituto de Ciencia do Telescopio Espacial, responsáveis pelo agendamento e operacoes, nao tiveran alternativas sen ao pausar. As zonas de exclusao están embutidas nas ferramentas de planejamento da missao. Cualquier esforzo para contornalas activaría protocolos automáticos de segurança e podería interromper todas as operacoes científicas até unha revisao completa. Iso nao reflete mera burocracia cautelosa. Sao restricoes físicas concretas. Mesmo pedidos urgentes de observacao prioritaria nao conseguen driblar as zonas de exclusao. A única saída é aguardar a geometría se alterar. Para o 3 y barra diagonal Atlas,
iso implica ausencia de novas imagens ou espectros de observatorios principais até que o alongamento se amplíe novamente, o que os cálculos orbitais indican ocorrer no inicio de decembro. Atela, o bloqueo persiste, e os observatorios de elite fican mudos, nao por opcao, mas por projeto. Indicios sobre a esencia real do 3/Atlas comecarán a emergir así que os primeiros dados científicos bazaran. As imagens de Julo double mostraran nao só unha cauda de poeira, mas unha coma basta, unha camada de gase poeira con WASE 348. 000 km de extensao. Iso supera o m4 do diámetro solar e é ben maior que a maioría dos cometas nesa distancia. O aspecto máis cativante vio de notas espectroscópicas iniciais. Astrónomos comecarán a murmurar sobre o sinal excepcionalmente intenso de dióxido de carbono na coma. É preciso esclarecer que, até o final de setembro, ninguén publicou o espectro cuantitativo revisado por pares confirmando a predominancia de dióxido de carbono, mas os saínas existen, e as equipes científicas nao os refutaran. Para o cometa adentrando o sistema solar interno pela primeira vez, iso sería unha pista química significativa. A maioría dos cometas locais é dominada por agua nesa faixa. Paralelamente ás divulgacoes oficiais, astrónomos amadores mantiverán o ritmo con súas propias capturas. Varios relataran avistar unha coloracao verde distinta na coma, probablemente debida ao dicarbono ou ao cianogénio, a asinatura clásica na química cometaria, vio como unha peculiaridade. Algúns observadores repararan que o verde era máis intenso e duradouro do que o común en cometas típicos. Sen dados espectrais completos, fica complicado determinar a razao exacta. O jato voltado para o Sol, inicialmente capturado pelo Hubble e depois pelo Gemini, tamén gerou discusións acaloradas. Súa forma e luminosidade parecían variar de unha noite para a outra, o que levou a debates sobre se eran erupcoes na superficie ou ángulos de observacao os responsáveis. As medicoes fotométricas de abrilo do cometa trouxeran aínda máis incerteza. Dados de amadores e profesionais divergían bastante, chegando a diferencias superiores a unha magnitude inteira en algúns casos. Parte disso se debe a equipamentos e calibracoes, mas outra por cao pode indicar variacoes reais e rápidas na coma ou no núcleo. Como os observatorios principais fora de Operacao, esas dispersoes nos relatos terrestres viraran a principal visao sobre a actividade de 3/Atlas. Por enquanto, os dados máis confiáveis suxeren cometa con coma exagerada, composica ou posiblemente rica en dióxido de carbono, jato solar e perfil de sonar que nao se estabiliza. Sen novas informacoes de ponta, cada anomalía vira ponto de partida para hipóteses e lembrete de como dependemos do fluxo modesto de ciencia amadora e de solo. No final de setembro, o mutismo en torno de 3/Atlas nao era só que estao técnica. Comecou a sour como algo pessoal para que me acompaneia da terra. Fios nas redes sociais transbordaban de irritacao e teorías. O astrónomo amador postou, é como perseguir o fantasma. Toda noite, ficamos no escuro sobre o que realmente rola lá encima. Outro questionou, por que nao liberamos dados brutos? O que está o esperando? A realidade é que o camino do telescopio até o público nao é inmediato. Cada observacao double ou JWST entra en unha especie de suspensao. Após o download, os arquivos pasan por calibracao, eliminacao de rayos cósmicos, ajustes para falas do detector e subtracao de fundo. No JWST, o procedimento é aínda máis complexo. Cada espectro no NIR vai por varias etapas de software, con equipes de instrumentos verificando artefatos ou erros de calibracao. O único deslice pode levar a afirmar unha asinatura química inexistente. Alén das barreiras técnicas, há regras institucionais. Tanto o Hubble cuanto o JWST seguen períodos de exclusividade. 6 meses para a maioría dos programas do Hubble, até o ano no JWST. Os investigadores principais, ou UPIs, ten prioridade nos dados, unha práctica para premiar quen planejou e conquistou as propostas de observacao. Embora algúns opten por divulgar cedo, moitos esperan que súas equipes examinen e validen cada detal. Iso vale especialmente para alvos mediáticos como 3/Atlas, onde unha declaracao precipitada podería ecoar na comunidade científica e na media.
As rotinas das instituico es adicionam camadas extras. Todo comunicado ou imagen de capa pasa por agencias como NASA, ESA e, ás veces, CSA no caso do JWST. Cada uma revisa os resultados, verifica que esto es legais e contratuais, e alina o cronograma. Mesmo o conjunto sen controversias pode demorar semanas nese ciclo de aprobacoes, aguardando o ok de cientistas do projeto es chefs de Comunicacao. Para 3/Atlas, o tramite se arrastou máis, en cuanto as equipes ponderábamos perigos de soltar resultados parciais ou dubios. Como disse o co-investigador do JWST, melhor acertar atrasado do que errar na presa. Como objetos interestelares, nao a margen para segundas tentativas. Iso tudo explica por que o público e os cientistas cidadaos anseian por novidades, mas os canais oficiais seguen seu ritmo propio. A sensacao de espera, de encarar as mesmas imagens antigas en cuanto boatos circulan, faz parte do mecanismo. Para boa parte da comunidade, o veicio soa como unha barreira. Para os programadores de MISOES e analistas de dados, é unha barreira de prudencia, nao de sigilo. Mas cuanto máis o silencio se prolonga, máis ele influencia o debate, transformando atrasos burocráticos en estopín para conjecturas e precaucao padrao en geradora de desconforto. Os boatos sobre 3/Atlas se espalaran logo que os telescopios de elite calaran. Algúns atribuían o apagao a sensores confidenciais, insinuando que satélites militares ou de inteligencia capturaran fotos inalcancáveis ao público. Outros falaban en contencao de pánico. A teoría de que as agencias controlaban a narrativa, retendo infos para impedir manchetes alarmistas sobre unha anomalía interestelar. Até que me afirme que os dados sao estranos demais para unha liberacao rápida, con cientistas correndo nos bastidores para descifrar algo fora do script habitual. O cenario mediático só atica o fogo. Materias sobre cometas como Lemon ou Swan, luminosos, accesíveis e vistosos, dominan as redes e as capas. Súa presenca os torna imas para algoritmos. O que se ve agora sempre atrai cliques. J3/Atlas, con súas actualizacoes esporádicas e obstáculos técnicos, some dos tops. Cuando nao a nada fresco para exhibir, o hiato se enche de achismos. Após as imagens do Yemen South foran divulgadas no inicio de setembro, e o engajamento nas redes sociais como 3/Atlas disparou para níveis 10 veces superiores aos de cometas comuns, antes de migrar para as tags conspiratorias a medida que o hiato nos dados se prolongaba. No entanto, o que se pasa nos bastidores se ven menos sensacionalista e moito máis meticuloso. Toda observacao captada pelo W ou pelo JWST pasa por pipeline multifásico antes que cualquier persoa fora da equipe do instrumento ten acceso. Inicialmente, os dados brutos sao transmitidos e anotados con telemetría da nave espacial. Enseguida, os procedimentos de calibracao en trame macao, rayos cósmicos sao removidos, irregularidades do detector ajustadas e o fundo subtraído. No caso do JWST, iso envolve pelo menos 3 etapas principais, correcoes no nivel do detector, calibracao do instrumento e procesamento avancado, como soma de imagens e eliminacao de artefatos. Cada fase é inspeccionada cuanto a falas, sinalizada para anomalías e, por veces, reexecutada se algo parecer irregular. Cuando os dados atingen estado apto para análise científica, os investigadores principais os examinan, frecuentemente durante o período propietario 6 meses para o UBLE e até o ano para o JWST. Somente após a confianza do pie da equipe nos resultados e que eles avancan para a etapa seguinte, a revisao da agencia. NASA, STI, ESA e, ás veces, CSA interven, verificando que esto es legais, contratuais e científicas. Oficiais de imprensa sincronizan o cronograma de liberacao, o que pode demorar semanas até todos aprobaren. Se os dados forem ambiguos ou sugerirem algo inesperado, o tramite se arrasta aínda máis. Unha declaracao precipitada, sobre todo para o albo de destaque como o 3/Atlas, pode levar a unha correcao pública ou até a unha retratacao. O contraste con visitantes interestelares anteriores é notável. Cuando Oumuamua foi detectado en 2017, os dados fluirán quase en tempo real. Preprints, debates abertos e especulacoes fervorosas inundaran a internet en poucos días. 2 anos depois,
Boris Seyu ritmo clásico e previsible, imagens e espectros liberados no prazo, sem grandes controversias para o 3 y barra diagonal Atlas. A mezcla de obstáculos técnicos, revisos cautelosas e aprobacoes interinstitucionais gerou fluxo lento e irregular. Iso criou uma tempestade perfeita para boatos e impaciencia. Mas, sopo burburino, o paiplan na banca de forma constante, fase por fase. Cada etapa é concebida para identificar erros antes que cheguen ao público. Para os engeneiros e analistas envolvidos, non se trata de sigilo ou controle narrativo, mas de asegurar a precisao científica, mesmo que iso implique aguardar máis do que o desejado. O sobrevoo de Marte en 3 de outubro representa a próxima chance significativa para dados frescos sobre o 3 y barra diagonal Atlas. No punto máis próximo, o cometa pasará a apenas 0,19 unidades astronómicas de Marte, cerca de 28 miloes de km iso e próximo en termos cósmicos, mas aínda fora do alcance de imagens de alta resolucao. O ExoMars Trace Gas Orbiter, ou TGO, abriga a cámara Cassis, famosa por súas imagens nítidas de 5 metros por pixel da superficie marciana. Contudo, a esa distancia, a Cassis enfrenta limites físicos severos. No melhor cenario, cada pixel abrange máis de 300 kilómetros. O núcleo do 3 y barra diagonal Atlas, con diámetro entre 320 metros e 5,6 kilómetros, surgirá como único ponto indistinto. Sem detalles, sem forma, apenas fraco brillo puntual contra as estrelas de fundo. O JRISE, no Mars Reconnaissance Orbiter, con súa abertura maior, consegue pouco máis, chegando a cerca de 34 km por pixel, mas iso aínda é groseiro demais para isolar o núcleo ou cualquier estrutura na coma ou na cauda. Esas cámaras foran projetadas para mapear Marte de perto, nao para alvos profundos no espaco que se moven pelo ceu. Rastrear o cometa a velocidades interplanetarias nao faz parte de seu repertorio. Os tempos de exposicao precisan ser curtos para evitar borroes, e a relacao sinal ruido cai rapidamente conforme o cometa se afasta. Así, o que os orbitadores de Marte poden realmente ofrecer? Fotometría, unha medica o da luminosidade do cometa en instante en que telescopios terrestres e observatorios principais estao bloqueados pela geometría solar. Uma detectao puntual da órbita de Marte é útil para monitorar a posicao e a actividade do cometa, especialmente se houber explosões súbitas ou variacoes de brillo durante o sobrevoo. O pipeline de dados é ágil, TGO e Mars Express poden transmitir e procesar esas observacoes en ou 2 días, salvo problemas técnicos. Mas para que me espera o close dramático, é esencial ajustar as expectativas agora. O sobrevoo de Marte trata de oportunidade temporal, nao de resolucao fina. O verdadeiro mérito está na cobertura durante unha janela en que todos os outros observadores precisan desviar o olar. O perihelio do 3 y barra diagonal Atlas ocorre en 29 ou 30 de outubro, como cometa pasando a cerca de 1,36 unidades astronómicas do Sol. A esa distancia, nao é clásico raspador solar, mas o aquecimento acelerado e a alta velocidade aínda submete o núcleo a estrese considerável. Por tanto, o que observar en cuanto o cometa atravesa a pasaje solar e reaparece en decembro? Primeiramente, acompane a curva de luz. Saltos abruptos na luminosidade, especialmente picos intensos e efemeros, poden indicar fragmentacao superficial ou ejecoes. No entanto, aumento e diminuicao suaves, alinados a curva prevista a medida que o cometa se aproxima e depois se afasta do Sol indica unha liberacao volátil constante en vez de unha fragmentacao. Lémbrese de que o único aumento de brillo nao serve como evidencia de desintegracao. É esencial observar o padrao, de preferencia validado por varios astrónomos. Enseguida, examine as variacoes na cauda anti, aquela ponta voltada para o Sol visível en imagens de campo amplo. A medida que a posicao da Terra se altera en relacao ao plano orbital do cometa, esa cauda anti pode inverter ou enfraquecer. No caso de 3 y barra diagonal Atlas, o destaque desa cauda anti debe atingir o máximo próximo ao perihelio, declinando rápidamente como as mudancas geométricas en decembro. Monitorar súa direcao en diferentes imagens representa unha ferramenta valiosa para validar aspectos orbitais e o comportamento do PO. A sonar tamén é relevante.
Se o tomes verdeado mencionado por observadores amadores sumiro u mudar a poso perielio, iso pode sugerir a perda de moléculas específicas a medida que os gelos superficiais se esgotan ou novos materiais sao revelados. No entanto, apenas espectros conseguen comprobar as alteracoes reais. Imagens isoladas poden engañar. En decembro, como aumento da elongacao do cometa e o retorno de acceso aos telescopios principais, unha nova rodada de imagens de alta resolucao e espectroscopia é esperada. Olando para 2026, unha configuracao favorável con Júpiter pode proporcionar outra oportunidade de análise, caso 3/Atlas supere o encontró solar. Por enquanto, o instrumento máis eficaz é o discernimento crítico. Compare imagens de varias datas, verifique a fotometría en cruzamentos, dubide de relatos sensacionalistas e tena en mente que a sonar nao equivale a química semespectros. A comunidade global, de especialistas a observadores caseiros, a compana unida. A narrativa aínda nao terminou. Ela está prestes a virar máis unha página. Documentos oficiais destacan restricoes técnicas. Os ángulos de solar de 52º e 85º do JWST, somados a pipelines de dados de varias semanas e períodos rigorosos de exclusividade, explica Miso. A pesar desas justificativas, a falta de actualizacoes en tempo real sobre un objeto interestelar con coma dominada por dióxido de carbono, pluma solar e relatos de matiz verde ten mantido que esto es científicas cruciais en aberto. Nao a espectros revisados por pares disponíveis públicamente para confirmar a composica ou química da coma, e as implicacoes completas da dispersao de brilo continuamente exploradas. En cuanto orbitadores de Marte se preparan para unha pasajen próxima a 0,19 unidades astronómicas, as próximas imagens e espectros, limitados a downloads de 24 a 48 horas, poden finalmente romper o gargalo informativo. A tela, o caso de 3/Atlas ilustra como a prudencia institucional e as barreiras técnicas influencian o que o mundo percebe ou deixa de perceber sobre os visitantes máis raros do noso sistema solar.